proceso de vacinación en Galicia continúa entre os maiores de 80 anos. Por orde alfabético, pouco a pouco, os máis maiores van recibindo a inmunidade. En Vilaxoán, hoxe foron citados 3 irmáns de 83 anos, coa curiosidade de seren trillizos. A cita a tiñan ás 6 da tarde e afrontaron a xornada con moitos nervios. Bueno, ahora estou un pouco máis tranquila, pero estes días estaba algo nerviosa, a verdad. Eu nin ben nin mal, regular. Non, eu que quería dar, se fora ahora mesmo xa daba hora. Ainda teño que esperar hasta as 6. Os irmáns aseguran que a vacina daralles algo de tranquilidade despois dun ano moi complicado. Bueno, pasei no mal. Que ingresei no hospital con a depresión, de ansiedad, todo motivado a isto que hai agora. Pasámosla así, un día bien, un día mal. Que vamos a facer? Os 3 estaban chamados á mesma hora. Para eles era unha gran ilusión. Pois unha alegría grande. A verdad que nos gusta que fóramos os 3 xuntos. Eu tamén, unha alegría grande para os 3. Vernos os 3 xuntos é unha moita alegría. Esta ilusión acrecentábase despois dun ano no que apenas puideron verse. Pero Juantino ben, falaba por teléfono, pero íase aguantando. Había que aguantalo, non había máis remedio. Como nos chamábamos por teléfono, eu aquí hasta de miña irmán ainda viña algunha vez, así coa mascarilla, viña a caminar un pouco ás mañáns e iba por ali facerlle unha visita. El como queda un pouco máis lexos, pois xa non iba, pero falábamos por teléfono, como estás, como non estás, que tal. A vacina é unha luz de esperanza para uns irmáns que pasaron momentos moi complicados durante toda a súa vida. Naceron durante a Guerra Civil, perderon o seu pai antes de nacer, a outra irmán 20 anos despois e agora sufriron o medo provocado pola pandemia. Todos superaron xuntos e sen perder a alegría. Somos